facer vos o directo, xa non vos facía falta eu para nada. Me cago na chispa, pero xa está todo, Dios mío, está aquí todo o mundo. Nieves estaba esperando como a quen tan de alguén por aí, non había nin quen. Bueno, sí, estaba Begoña, Ládor, que hoxe non debe traballar, tampouco debe ir aos entroidos tamén, boas tardes desde Vigo. Hola, que tal? Celi tamén, como non, claro. Digo unha cousa, pero desde que hora levades aquí? Porque eu, bueno, cheguín ainda agora, pero digo, eu vou a programar o directo, pero non sabía que xa estabades aquí. Oh, que ben que haya directo! Bueno, que tal a comunidade? Vamos a preguntar como pregunta Celi. Que tal lle vai á miña comunidade? Que é a primeira pregunta que debería facer obrigatoriamente cando entro aquí no directo. Que tal lle vai á miña xentiña? Onde están os afillados? A segunda cousa que hai que preguntar. Que tal lle vai á comunidade? En especial, que tal os afillados? Onde temos as afilladas? Onde está Carla? Igual non se enterou, pero tamén vos vou dicir unha cousa. Hoxe é domingo de entroido, entón, se chove vos na vosa zona, quero dicir, non se vos chove a vos. Bueno. Quero dicir con isto que ao mellor os afillados e afilladas están no entroido, celebrando o entroido, porque hai sitios nos que daba previsión de chuvias. Eu direi vos que, bueno, estou aquí no directo porque me anularon adiárona, o sea, puxérona en outro día porque se esperaban unhas chuvias tremendas, pero resulta que non choveu nada en todo o día. Entón, pois nada, aquí estou no directo. Hola, que tal? Dedillos para arriba e dando os deviños. Chove, Carlos, e de onde eres? Lo, pois aquí, chove. E lá de onde son de Elvira e máis, Carlos? Xavier. Xavier, ainda me chama a profe. Chove en Santiago, porque aquí non choveu nada. Choveu de noite, iso sí, pero non choveu. Hola, que tal? Hai directo. Biches... sí, que miren o da revista 1515, Carlos? Sí, posiblemente sí que me interese, porque o mirin moito por encima. Bueno, esta semana tuve en chollo, mirino por encima, pero dijo, ui, sí, isto é algo que sí que hai que mirar, que vale a pena lelo. Eu son de Vigo, pero estou no Morrazo, e chove. Por aquí está orballando, aquí está un día genial. Bueno, se ringa aquela, pero está un día, estuvo un día, aguantouse sin chover, digamos, tampouco non foi que quentara o sol, pero aguantouse ben sin chover. Onte estuvo bo día, onte tamén estuvo aquí moi bo día. Buenas tardes, hola, que tal? Gracia, que tal? Moi buenas tardes. Que tal está el clima por aí? Porque Gracia fálanos desde o outro lado do mundo. Creo recordar de Argentina. De Cuba. Me acordo. Non me acordo. Hoxe estou en Caldas. É que foches a Caldas. Aquí chóveme, claro. Vim facer esquerres. Fai para min tamén. Se vas facer esquerres, fai para min tamén. Estuvestes en un curso logo de... O domingo de entroido, vai un para facer esquerres a Caldas. Uruguai. Eso. Gracia, fálanos desde Uruguai. Eu, bueno, máis ou menos vinlle por aí a todos os... A ver se me cadraba algún, pero... Nusca, vin a túa receta do queixo fresco de fai tempo, vou intentar. Valo intentar e vai che encantar. O sea, si eres unha persona que mínimamente valoras as cousas que non estean moi procesadas e que non teñan demasiados ingredientes, cando o ingrediente principal é leite cortado, valo valorar moito, porque pasa co queso e pasa con moitas cousas, non? Queso fresco ou non, que realmente é leite cortado, dá igual con que o cortes, o sea, con que nós chamamos de leite cortado a separar o suero da parte máis sólida do leite. E iso pódese facer con... Mira, colles unha figueira, da folla da figueira o leite que lle sale aos figos ou as follas de figueira, iso corta o leite.
O líquido tamén que ten, por exemplo, o cardo. Pois hai sueros especiales na farmacia xa para facer o cuajo po queso, e se non con vinagre tamén o cortas, e se non con limón tamén o cortas. Hai moitas maneiras de cortar o leite, separarlle o suero, para facer queso. E realmente, cando compramos un queso fresco, non debería levar nada máis que leite, cuajo e sal, pero teñen moitísimas máis putinjadas, moitísimas. Entonces, saberás como che vai a gustar. Estou segurísima que che vai a gustar, Carlos. Así que xa me dirás se che gustou ou non, claro. En Marín han suspendido el desfile de carnaval e non cae unha gota. A ver, Ládor ou Lador, que non sei como... Ládor, supoño. Téñense que prevenir, porque eu tamén, se son a responsable, se eu fora a persona responsable de que todo sala ben nun desfile de carrozas, de comparsas, donde a xente pasa moitos meses antes facendo os seus disfraces bonitos, con purpurina, con plumas e tal, e esa xente ten que desfilar pola calle antes de chegar a unha carpa ou a un sitio especial onde fajan o concurso, ou o que sea que fajan, non? Pero se eu son a responsable de que esa xente disfrute da pasarela, quero dicir, do pasacalles, de que se disfrute a música, de que non teñan que mollar os seus traxes que lle costou tantos cartos e esfuerzo facelos, ante a mínima duda de que vai a caer agua á hora do desfile, eu non anulo, adíalo para unha semana despois ou así, que máis dá, non? O guai sería facelo no día, pero eu, sinceramente, si... E ti tamén, se foras a persona responsable de que todo salise ben, a mínima alarma de chuvia eu, está ben anular, non pasa nada. Así temos carnavales máis tempo. Eu iba a ir hoxe, non iba a facer o directo, iba a facer a presentación das comparsas e do desfile e do concurso de disfraces en Muros. E ali decidiron, como en moitos sitios, pois non cancelalo, sino cambialo de día, porque a previsión era de chuvia, a pouca chuvia que caia podeche estropear o desfile. Sabes? Aí date conta que hai persoas de todas as edades, hai nenos e nenas, hai xente moi maior que quer ir a mirar, a disfrutar e tal. É unha pena que se vexa empañado pola chuvia. Entón eu se iba a ir, anular, non anularon, cambiaron para domingo que ven e por iso puden facervos o directo hoxe. Pois é unha pena, porque eu tamén vos boto de menos. Non é que non teña nada máis que facer, que conste, que mais estes días hai moita festa en todos os lados. E a miña festa gústame máis que, bueno, son de primeira en apuntarme. Aí que? E vou. Sin preguntarse a nada máis. Pero boto vos de menos tamén. Gústame estar aquí. Entón digo, pois, vou facer o directo. Por certo, teño taza nova. Xavier, para que vexas, con moito cariño. Ten moitas jabotiñas e ten aquí unha jabota que é máis clariña. O significado moito non o sei, pero bueno, eu quero pensar que este son eu, a máis clariña, a máis invisible. E o resto das jabotas son os meus alumnos e alumnas que me regalaron unha taciña para tomar nos directos. Por si non tiña, por si non tes unha taza, regalamos nós outra. E tomar a miña infusión de Erva Luisa. A ver que nos conta por aquí a xente. Nos que vin a tua receta, en Oleiros empezou a chover pola tarde, xa, amenaza lluvia, Gracia, tamén por alá en Uruguai, tamén amenaza chuvia. Nusca, he visto en internet doblar el tallo de los tomates, se supone que con eso echa máis raíces e dá máis fruto. E, ollo, vamos a ver, vouche contestar, mira, non todas as plantas, pero hai plantas que teñen capacidade de enraizamento ao largo de todo o tallo, donde toque terra ten a capacidade de enraizar. Isto non lle pasa a todas as plantas, pero o tomate é unha delas, e ten un nombre moi chulo
que non me acordo agora. Bueno, que ten a capacidade de enraizar por calquera parte do tallo. Incluso, ás veces, se hai humedad no ambiente, hai tomates que son capaces de botar raíces adventicias. Isto significa que este a terra, aquí está plantado o tomate, é capaz de botar raíces por aquí, o sea, a medio metro ou 1 metro, bota raíces como aéreas, como un cañoto todo cheo así de raíces. Bueno, entonces nós temos a costumbre de que cando compras unha planta de tomate, imagínate que este é a planta de tomate e desde aquí hasta aquí é raíz, non? Entonces temos a costumbre, porque nos enseñaron así, a plantar o tomate así, a raíz debaixo da terra e o resto do tomate, pois, aéreo, non? Porque a maioría das plantas faise así, pero o tomate, como ten a capacidade esta que vos digo de generar raíces en calquera parte do tallo, e como toque mínimamente ca terra incentivaslle máis o crecemento de raíces, ti podes optar, sobre todo cando compras os tomates, imagínate, se compras os tomates para plantar en marzo, en abril, pois van a ser plantas de tomates pequenas, ao mellor con 2 filas de follas nada máis, e cunha raíz pequena ou tal, porque aínda son tomates que aínda se sementaron fai pouco. Pero se ti, por exemplo, vas a plantar os tomates a finales de abril ou incluso en maio, porque na túa terra ou na túa zona non se pode plantar antes porque tendes amenaza de fríos aínda intensos pola noite ou así, claro, ao mellor os tomates se levan no sementeiro moito tempo e cando compras o tomate, pois pode ter ben 25 ou 30 centímetros de alto. Cando é así, ese tomate non vale a pena facer isto, plantarlle solo a raíz e despois tens que poñer un tutor e amarralo, porque é tan delicadiño o tomate, en vez de ser xa un tomate gordo, suelen ser tomates que son moi delgados. Entón, que faz? Como é tan largo e como ten capacidade de enraizar, ti colles e déitalo no rego. En vez de poñerlle solo a raíz, enterraríaslle todo iso. Todo isto enterrado, non? Así, deitado, non forces moito a curvatura, porque el, de xeito natural, o tomate xa vai a tirar para arriba. Non pasa nada con que lle deixes de fora solo unhas poucas follas. O tomate o que vai a facer é guiarse cara á luz e sempre coller a verticalidade, vai a coller cara arriba. Entón non te tens que preocupar por esa parte, non tens que doblala, porque a podes romper. Entón, a el fará isto. E o que vai a facer é que, en vez de ter solo un cachiño así de raíces, vai a ser capaz de enraizar en todo este cacho. Con iso que conseguimos? Unha, que o tomate tan alto non vale para nada fora da terra. E aínda que sea pequeno, tamén o podes enterrar máis da conta. Quitaslle as primeiras follas e entérralo eses primeiros nudos das primeiras follas. E vai a enraizar por aí. O que conseguimos? Que a planta teña, se ten máis raíz, por lógica, ten máis obtensión de nutrientes. Non é o mismo que teña, imagínate, 15 raíces, que son as que ten este cacho, estou moi inventando, que teña 15 raíces, que a que o deites así, en vez de 15 faja 15, 30 e 30, 60. A capacidade de absorción de nutrientes de agua e de minerales e todo o que fai falta ao tomate é maior, é moito máis grande. Pero iso non implica necesariamente, como nos di Lador, que dá máis fruto. Non. Solo implica que é unha planta que vai a ter máis raíces. Está máis predisposta a ser unha planta máis fuerte, está máis predisposta a ter máis fruto, pero porque teña máis raíces non necesariamente vai dar máis frutos nin frutos máis grandes, porque ti tens que seguir coidando esa planta, tens que ter a precaución de prevenir os hongos que lle atacan ao tomate. Non vale de nada que teña raíces porque os hongos que lle atacan ao tomate, sobre todo o mildio,
ou a botritis ou calquera tipo de insecto que lle vai a atacar, está na parte aérea. Da igual que a planta teña 500.000 raíces, se na parte aérea colle hongos. Vais a poder enfrentar un pouquiño mellor as enfermedades? Sí, porque é unha planta máis, pode ser máis resistente, máis fuerte, pero non tes que deixar de coidala solo porque fixeras ese plan e che dixeron que era genial, que así os tomates van ben. Así os tomates, se os coidas como sempre, van a ir ben, pero non implica que xa teñas o traballo todo feito, para nada. O sea, espero ter aclarado, xa teño feito algún vídeo, que pasa que ao facer reel non é o mismo que vi, pero igual este ano fago algo máis detallado e máis intenso, máis grande. E dando ao me gusta, son de 156 personas, 160, e só hai 80 me gustas. Estaría guai que lle derades o like, se estades aquí e se vos gusta o directo. Eu solo para vos lo recordar, aquí en Guipúzcoa, en la zona del litoral, llovió a baldes. Oxe, mira ti, toda la noche hasta media mañana, luego escampó hasta ahora, pero se esperan lluvias de nuevo a barreños, desde esta noite hasta o martes. É que esperar tamén se esperaban aquí chuvias, de feito esperabanse chuvias desde hoxe, ou sea, desde onte á noite, xa, e hasta o miércoles ou jueves. De feito, as dúas festas que iba a ir a facer a presentación, a animación, cambiáronas. Aquí va a facer o martes na Puebla, van a facer o viernes. Aquí va a facer en Muros. Hoxe, fagoa, domingo que ven. Así que, sí, esperamos chuvias. En Vigo tamén orballa de vez en cando. Bueno, en Vigo, Ricardo, en Vigo chove moitísimo. Eu penso que, non sei se esas estadísticas que se fan de chuvia por sitios, pero eu penso que Vigo ten que estar encabezando a lista con un bo margen, porque en Vigo chove moitísimo máis que aquí, Bueno, este ano non, pero é que este ano non ten mira ninguna. Nusca, que tal a manteiga de kéfir? Unha cousa espectacular. Mira, de feito, ainda teño na nevera, ainda me queda unha pouquiña, porque estou desayunando con aguacates, porque me están caendo do árbol agora. É como todos os días aguacate. Pero, riquísima. Pero máis, xa non porque sea un espectáculo de mantequilla, porque non é que teña nada especial en sabor. De feito, a min, sí que se lle nota algo de sabor a kéfir, porque está fermentada, é un pouquiño de ácido sí que ten, pero non é unha cousa que se lle note tanto como para dicir, buah, rechíflame a mantequilla de kéfir. Sabes que pasa? O que dixen antes, non? Que lle dixen antes a Carlos, se valoras un pouco que as cousas sexan un pouquiño máis naturales, o que ti poidas controlar, porque, claro, non sempre podemos facer todo, nin ser 100% autosuficientes, porque non daría a vida, sería, imposible, non? Pero sempre hai que ir a comprar cousas, quero dicir, non? De outra xente que se dedique a outras cousas. Pero o de facer a mantequilla de kéfir na casa é tan fácil como que non tens que facer nada. Comprar a nata, porque non teño de quitar a nata, teño que comprar. Pois compras unha boa nata, metes o nódulo do kéfir e faise sola. Ti depois só tens que batela aí ca máquina, sí que é verdad que hai que batela, pero como a outra manteca non é nada extraordinario. Bátese ca manteca, pois ao mellor uns 4 ou 5 minutos ben, cando se separa do suero, xa tes. De feito, dura bastante, sin botarlle conservantes nin nada de nada, o sea, está genial, o sea, para min un inventaxo, todo o que poida facer eu na casa, cas miñas mans, genial, o sea, mira, eu esta erva luisa é miña, estas rodajiñas de limón
son da miña horta. E botiñe tamén por aquí un pouquiño ourego da miña horta tamén. Pois xe que tin algo de non tomar cousas compradas que ao mellor teñen, sabedes que se fai infusión con esas bolsitas de plástico, ou o plástico realmente con tanta temperatura acabas comendo nel, pois cousas naturales, sempre é mellor. A ver, Luzca, a ver cando para de chover, pois ti tranquila que se eu tuvera o pitoco de darlle para que parara de chover, xa lle daba eu, pero non o teño, só hai que esperar. Pero bueno, eu penso que só lle queda unha semana ou así, todo máis, e depois empeza a vir o tempo ao que ten que ser, non? Ola, son Julia de Valeira, dime se sabes cando son as feiras en Padrón, que quero ir, polo pepino melón. Mira, non sei onde é Valeira, pero todos os domingos tes mercadillo en Padrón, o sea, o que ti lle chamas a feira. Todos os domingos. E calquera domingo que vayas, pero sobre todo agora, a partir da hora, marzo e abril, vas flipar porque hai moitísimas plantas, moitísimas flores, moitísimo para plantar, o sea, que é un pequeno paraíso para as que nos gustan as plantas. Así que todos os domingos, de 9:30 da mañá ou así hasta as 2 da tarde, tes feira en Padrón. Veña os dedos aí, Fátima, luchando aí polos dedos, duramente, gracias, Fátima. Non se poden arriscar a que leven unha molladura, mi madre, eso só comentín fai casi media hora. Que tantos mensajes, ai, Dios mío. A ver, no concello de Rianxo choveu e chove. Mira ti, en serio, Beatriz, aquí ao lado Rianxo é aí, ao lado E choveu e chove, pois aquí en Ribeira nin choveu nin chove, aguantou perfectamente todo o día. Nublado, pero hasta nin facía así moito frío, o sea, un tempo genial. Hola, que bueno verte, menos mal que se fueron mis visitas. Fuera, bótanse fora, cando chega a hora do tal, bótanse fora. E así te puedo ver tranquila, bueno, prácticamente los corrí. Moi ben feito, Laura. Chega unha hora que as visitas hai que dicir que teñen que ir para descansar, que mañán ten que ir traballar, mellor que se vayan, e invítalos a marchar. E falando de tomates, dinos Jesús, podo podar as tomateiras de crecemento indeterminado polo bico para telas controladas ata unha altura cómoda para traballar neles? Espera, déixame volvela a ler porque crecemento indeterminado, quero dicir, destes tomates que non son só dun metro, sino que poden chegar a medir 1,5 metros, 2 metros, cortalas polo bico, me imagino que te refieres á parte apical, non? Ao que medra cara arriba. Eu non o faría, Jesús, pero todo vai a depender de como ti fagas a estrutura para telos entutorados, porque depende do sitio que teñas. Se os faz totalmente verticales, ti plantas aquí o tomate, non? E o teu tutor ou a túa maneira de traballar é que sea así, alto, tes que poder chegarte á parte de arriba cómodamente para poder tratalo, para poder miralo, para poder coller unha folla e mirar ou que teña un bicho e quitarlo ben. Non podes ter que coller unha escaleira. Pero eu o ápice non lle quitaría, a non ser que che medre demasiado. O que lle controlaría máis irían os brazos, os secundarios, sabes? Os temidos chupóns, que para min non o son. Pero controlaría máis o crecimento dos secundarios, que é o que é a rama principal para arriba. Pero todo vai a depender tamén de como estea a planta, porque estou pensando, non? Por exemplo, ti imagínate que tes un pequeno ataque de trips. Xa non digo moi grande porque se non xa tens que arrancar todos os tomates e os pimentos e todo. Pero, bueno, os trips son uns pequenos bichos chupasangres, chupasalvias, que instálanse nas follas, son como pequenos corredores moi pequeniños, eu penso que sí que sabedes que bicho é, non? Pero os trips non se instalan moito na parte de abaixo, en calquera sitio, se tes unha infestación, póñense de arriba a abaixo en calquera parte da planta, pero justo aí a parte de arriba. Entón, eu se teño un ataque de trips na parte de arriba do tomate,
o que fago é decapitalo, pero sin miramentos, o sea, corto con moito coidado, cunha bolsa xa ali e xa meto así, e despois fíjome que non se estou controlando. Nese caso, sí, ou se, por exemplo, tes, non sei, imagínate un pouco de peste, non, de enfermedad, que che empeza a vir, empeza pola parte de arriba, non? Ou empezache polas primeiras follas ou tal. Sin dúda ninguna, eu corto polo san. E despois deixo que unha das ramas secundarias colla o protagonismo e que se faga con esa forza do ápice da planta, non? Pois deixo a que vaya. Pero controlar o crecimento como se fora, por exemplo, un aguacate tese que controlar o crecimento quitándolle o ápice, non? Os aguacates tenden a crecer, o árbol do aguacate, digo, tenden a crecer como un eucalipto, por exemplo, non? Como un abeto, tenden a crecer así para arriba. E se non lle cortas o pico de arriba, vai medrar moi alto, hasta que sea imposible collerlle os frutos. Todo depende do que queiras. Vai a botar frutos tamén pola parte de abaixo, pero os de arriba, hasta que os tire o vento ou que caian de podres, non vas a poder collelos. Entonces, hai que quitar o crecimento de arriba para que centre a súa forza nas ramas secundarias máis baixas que ti che sean manejables para poderes controlar ou darlle algún tratamento ou poderlo controlar de coller o fruto á man e non ter que ir coller un helicóptero, por exemplo, ou un dron. Nese caso, sí, pero no caso dos tomates, non sei, eu non o farei. Por norma general, o sea, se o tomate vai ben, o que eu podo, primeiro, non é o ápice, non é a parte de arriba. Primeiro contrololle os brazos, que non se me vaya de madre por abaixo. Boas, estou en Salceda de Caselas e aquí tamén chove, moi ben. Bueno, é unha cousa que aínda non falamos de en serio. Vos disfrazástedes vos? Ou só fun eu onte facer o parvo por aí polo mundo? É outra cousa, que facedes aquí 172 persoas? Non hai desfile de disfraces? Ou festa de disfraces na vosa aldea? Pasade para disfrazarvos, Bueno, cando acabemos o directo que horas que estamos, pois estamos. As visitas, cando non se requiren na casa dun, pregúntaslle se non teñen casa para estar. Home, iso xa é directo. O sea, iso xa non ten lugar a dudas. Aquí hai unha creencia que si cando queres que as visitas se vayan e ti non queres ser descortés á hora de botalas, nin dicirlle tan directamente como nos explica aquí Nacho da Vila. Aquí temos a creencia de que se colles a escoba e após boca arriba, o sea, co de barrer para arriba, detrás da porta da casa, entran aí en xogo como unhas forzas do alén e sinten de repente a necesidade imperiosa de marcharse desa casa por un mal rollo, sabes? Entón, xa din, bueno, vámonos indo, non? Sí, vámonos indo e tal. Así que, por probar non vos costa nada. Cando teñades visitas destas que veñen a comer, pero quedan xa para cenar, poñede a escoba do revés detrás da porta da casa e probade, depois contádemo, claro, se funciona, porque eu sei que existe o conto, pero tampouco nunca o fixen. Nas Pontes levamos 2 meses sin parar de chover, menos onte que fixo o bo día. Onte foi a tregua para todos igual. Onte foi o día de banquillo e xa a partir de agora outra vez chuvia, pero aquí tamén leva chovendo desde diciembre, é unha barbaridade o que choveu este ano, é unha barbaridade. Moi boas tardes, tenemos un plan Nali. Moi boa tarde a todo o mundo. Ola, Nusca, teño un naranxeiro cargado de naranxas, pero púdrense todas na planta. Son do norte de Santiago, pode ser tanta chuvia? Non.
podería dicirche no, dudo a moito, pero digoche un no rotundo. Esa planta, ese árbol, telo enfermo. Aínda que ti non o aprecies, esas raíces... A ver, ti mira primeiro as follas. As follas teñen que ser de color edra. As vellas, as novas poden... As novas agora non deberían de estar nin amarillas tampouco, deberían de estar xa tirando a verde. Mais na primavera, cando empezan a botar os brotes novos, sí que teñen que ter os brotes novos máis claros. Pero se non teñen que ter color edra. Ti mira as follas, mira que non teña bichería, que non teña cochinilla algodonosa, que non teña hongos ou bacterias, que non teña círculos redondos, que non teñan manchas, ou clorosis, ou necrosis, ou... Ti mira as follas, e se descartas que o árbol este enfermo, o seguinte que vas a mirar é o estado do tronco. Pois se é un árbol vello, se é un árbol novo, que non o sei, que non o dis, non sei por que pensades que o teño que adivinar, non sei, pero se é un árbol vello, posiblemente estea tamén demasiado á sombra e que teña moita humedad, porque os árboles cando non se podan, sobre todo os naranxeiros que se fan moi grandotes, teñen demasiada humedad, moito peso, as polas de abaixo e tal, e tenden a criar musgo e líquens, todo polo tronco, polas ramas, tal. En principio, tanto os líquens como o musgo non van a dañar as plantas, en principio, porque non se alimentan deles, só se anclan. Non deberían de facerlle mal. Pero claro, se ti xa me dis que tes un árbol que está enfermo, que lle costa salir adiante, que lle pudre o fruto e non ten as follas enfermas, ou sea, ti estás seguro que non ten ningún hongo, ningún virus, ninguna enfermedade de bacterias, que o ves sano. Entonces, o musgo e os líquenes aí non están facendo nada, porque a pesar de que non lle fan daño, porque non se alimentan deles, nin lle van a facer furados, nin nada, que fai aquel de musgo? O musgo, todos sabemos que é como unha esponjiña, está sempre mollado, e os líquenes fan o mismo, sobre todo cando é un tipo de líquen que é como redondo e ten como salidos para fora, non? Que non está aplastado de todo. Cando é xa grandote, abulta para fora. Iso fai como se fora unha esponja, é como se fora unha reserva de agua pegada ao tronco. E, claro, se xa o árbol está un pouquiño débil e ainda encima está en o tronco todo cheo de líquen e musgo, pode ser que esteamos favorecendo que un pequeno problema de hongos se transforme en un problemón de hongos que se mantén aí porque ten donde estar, porque ten donde anclarse, e ao mellor ao musgo non lle fai mal, pero ao teu árbol está o cascando. Entonces, vamos a pensar que é este tamén ao mellor o teu caso, o que tens que facer é ir retirando, pero tampouco non de golpe, porque querer retirar de golpe todo podes dañarlle tamén a piel ao frutal, e non estamos buscando eso. Ti colles unha escoba vella, como podedes ver, aquí a escoba usámola para todo, para botar as visitas cando che estorban xa na casa, e cando ten moitos líquenes. Pois eso, o mellor é unha escoba vella, ou non vella, quero dicir, vella por non usar unha nova. A palabra reciclaje inventámola nas aldeas. Pois eso, reciclar as escobas vellas que xa teñen no medio un hueco vacío de pelos, esa escoba válenos para estas cousas. Podes te axudar con un caldeiro con agua templadiña e colles unha pastilliña de sabón lagarto ou así e botas, ou se tes sabón potásico, o mellor se sería eso, sabón de potasa. Desfalo así na agua quentiña un pouco e cando a agua estea así turbia de ter sabón, pois vas mollando aí a escoba e vas limpando sin forzar demasiado, sin rascar nunca con nada, solo intentando como limpar de vez en cando, unha vez, pois cada 15 días ou 20, pois daslle outro repasiño e vai non limpando deso. Se a pesar de eso me dis que o teu tronco do teu árbol ten as follas sanas, non teñen manchas ningunhas, nin necrosis, nin clorosis, nin nada, están bonitas, e o tronco non ten líquenes, nin ten musgo, entonces hai que valorar
que o árbol ten unha enfermedade nas raíces, que non ten por que ser unha enfermedade do árbol, senón que a terra na que está nutríndose o árbol hai algo que o está dañando, que ben pode ser un hongo, que hai hongos que viven aí no chan, ou nemátodos. Si hai unha sobrepoblación de nemátodos son como se foran uns bichiños microscópicos que viven de xeito natural no mundo inteiro, por todo, pola terra, pero cando desequilibramos unha terra porque lle botamos cousas sin eito nin dereito, pois non sei, dixernos que era moi bo botarlle moito cal, para non sei que, ou botarlle tal, e botástello. Entón, se hai un desequilibrio do sistema, proliferan, hai cousas que morren, o sea, por exemplo, os hongos beneficiosos morren nese intento, e os que proliferan son malos, e están dañando as raíces. Entón, pois, habería que rascar un pouquiño, esperar a que deixe de chover, mirar como están esas raíces, mirar que non estean en un chan tan mollado que cando pises faga como se pisaras esponjas molladas e che sala agua para arriba. Entón hai que mellorar o drenaje dese chan. Cando adubar as árbores de fruto? Adobar, me imagino, a ver, como te chamas? Elizabeth Pereira. Adobar, eu me imagino que te refieres a cando hai que abonar, non adobar, porque aquí adobar chamámoslle botarlle especias, por exemplo, á carne ou ao peixe para que colla eses sabores, eso chamase adobar. Aquí non usamos adobar para fertilizar ou para abonar, pero eu me imagino que me parece que me ten relación así, me imagino que é iso. Bueno, se queres volveme a preguntar, pero eu penso que é iso a que te refieres. Mira, Mar, dime que xa está disfrazada todo o ano. Mar, ese chiste é vello, ti eres de la vieja escuela. Os árboles. Vamos a pensar que adobar significa fertilizar. Cando fertilizar os árboles de fruto? É unha pregunta tan imprecisa que mira, vouche a dicir. Non sei de onde eres, me imagino que ao mellor de Portugal ou así, pode ser. Aquí, na miña zona, casi non hai ningún mes do ano que non haba un árbol con fruta. Mira o que che digo, porque temos todo o ano árboles frutales. No verán, bueno, pois na primavera empezan cas peras de tal, despois as primeiras, despois veñen os primeiros pexegos, despois veñen os melocotóns, despois veñen as peras, a fruta toda normal de verán, despois cando empezas a vir o otoño empezan a madurar un pouco as naranxas e os pomelos e empezan a vir as freixoas e de que acaban de vir as freixoas están maduras as naranxas e despois de que acaban as naranxas empezamos cos nísperos, que xa están agora así grandiños. Quero dicir, que quero dicir con isto? Quero dicir que eu che diga un mes, cando se adoban os árboles de fruto, un mes non ten sentido que che diga, porque hai frutales que botan fruta en diferentes meses do ano. Entón, cando lle botamos logo abono? Mira, cando están en parada vegetativa, isto significa que ahora mismo masáns e peras non vale de nada, non vale de nada. Incluso podemos dañar por desequilibrio a terra, porque o árbol está totalmente dormido. Non teñen ningunha folla, non teñen ningunha flor, non empezaron a facer pujas novas, o sea, non empezaron a botar brotillos, sabes, estas espiguillas que son como verdes, aínda non, porque están dormindo totalmente. Ou as cepas da viña, están dormindo, non teñen problema ningún. Entón, non vale de nada darlle de comer
a algo que non vai a comer. Pero, sin embargo, moitos tipos de frutales de cuña, me refiero a algún tipo de melocotón, algúns pexejos, algunha fruta que ten unha sola pepita, unha cuña, pois os serollos, as claudias, a fruta de cuña, que hai moitísimas variedades, xa pode empezar estando, o sea, se empeza a pujar, se empeza a botar flores, se empeza a botar, se está despertando. Entonces, agora, deberíamos de empezar por eses, polos que están empezando a despuntar. Así que, por exemplo, agora, se queres fertilizar o níspero, que xa está con fruto, ollo, non me vale calquera fertilizante. Ou lle botamos un abono feito con esterco moi madurado, ou compost, que estea tamén moi maduro, que non queden cousas do que foi un día, ou humus de lombriz, que é o máis estabilizado para poder abonar. Cando empeces a que as flores con forza, hai que evitar o nitrógeno, porque o nitrógeno non lle vai a axudar cas flores. Hai que botar máis fósforo, potasio, calcio. Entón, eso, antes de que empece a botar as flores, antes de que cuaje as flores, é cando deberías de abonalos. Para min son as fechas máis bonitas do ano. Pero este ano foi moi malo, xa, a ver se pode ser para o ano un pouquiño mellor. Pero tamén che vou dicir unha cousa, Susa, casi en todos os sitios poñen agora carpas para ir a pasar o entroido, para ir a pasar o ben, o sea, que chova, quero dicir tamén, con paraguas vamos a donde sea. Non somos seres efervescentes, porque nos caia un pouco de agua non vamos a... non pasa nada tamén. Ás veces hai que... se me sale unha lesma. Aí vai, xa saliron as lesmas. Moi ben, gracias, Nieves, Seli, Lucy, gracias. En la mano te veo con el móvil y en la tele, en un vídeo tuyo de boniatos. Que estás co móvil mirándome, vale. E na tele estás vendo un vídeo de boniatos de fai 2 anos e no tengo huerto. Rosa, o teu, Rosa, vou dicir que ten moito mérito, porque sin ter horta, que esteas véndome no teléfono e máis na televisión, moito mérito. Pero, bueno, tamén che vou dicir unha cousa, eu ás veces vexo series ou documentales de médicos, así, non sei, por non che dicir de policías, e tampouco non vou a ser policía, pero gústame saber, e o saber non ocupa lugar. Así que está genial o que estás facendo. Hai que aprender de todo nesta vida, total, o saber non ocupa lugar. A ver, así acá en Argentina tamén ponemos la escoba para que se vayan, pero ayudó más la tormenta. Xa se foron indo. Qué placer oírte, tus consejos ayudan mucho e es moi fácil entenderte. Pois muchísimas gracias, Lourdes. Pois hai xente que non me entende, sendo de Galicia, de toda a vida. Pero, bueno, xa sabemos que é máis un tema de política que é de querer entender. Hace pouco me hablaste sobre una leyenda porque no se me da la ruda. Como yo sí la quiero. Como yo sí la quiero é... Lourdes, a leyenda que xa me acordo cal foi, tes que intentar pedir que che regale alguén que che queira ben, para que a ruda vaya ben, porque se a compras ti e non che vai, o que che contín da leyenda. Sobre cortar los ápices a los tomates, pienso que, obviamente, cada cual puede tener su escuela, pero nosotros... o sea, mi costilla y yo, llega un momento que sí lo hacemos porque nos crecen tanto. Mira, Pilar y Costilla, vamos a falar con Pilar y Costilla.
Se vos crecen moito como para poder manejar o cultivo, vouche dar un truco, a ti máis a túa costilla, si queredes, que como dis ti, cada un ten a súa maneira de facer as cousas e todas, para min, todas son válidas, mentres non me veñan dicir a min como tenho que facer eu. Pero vouche dar un truco. Cando o tomate crece moito, ti imagínate que temos aquí os tomates plantados. Hai que védelo ben, non? Así. Genial. Entonces, claro, ti imagínate que solo podemos plantar os tomates hasta esta raya, polo que sea, porque esta é a miña altura para traballar así, porque aquí chega o tellado do invernadero, polo que sea. Nós temos solo este tramo para ter os nosos tomates. Non é como nos di aquí, como te chamas? Pilar. Pilar é costilla. Entón, plantamos un tomate. Plantámoslo aquí. E o tomate só podemos deixar medrar hasta aí, non? Porque aquí é o noso tope máximo polo motivo que sea, que eu non sei cal é, que me dá igual. Entonces, claro, temos que cortar a punta, que non está mal, é outra maneira de facelo. Pero, se te apetece non cortar a punta, hai unha maneira de poñer os tomates que en vez de entutoralos así para arriba, en vez de facer o tutor así, bueno, eu supoño que lle poñemos unhas guías así, eu poñollas, non? No medio, para que o tomate teña como diferentes niveles de agarre. Ou tamén vale se lle pos o cordel arriba e os pichas abaixo, pero bueno, xa ten que ser... Bueno, hai 1000 maneiras de amarrar. Pero, se queres que o tomate sexa máis grande no mesmo espacio, o que tens que facer é isto, mira, plantas o tomate aquí, e en vez de entutoralo cara arriba, valo entutorar así. É casi o doble de alto isto que isto. O seguinte tomate aquí, entutóralo para aquí. O seguinte tomate aquí, entutóralo para aquí. Que pasa cando a cabinca aquela? O seguinte tomate aquí, entutoro para aquí. O seguinte tomate aquí, entutoro para aquí. Vedes o que conseguín? Que pasamos de ter un tomate, mira, hasta é o tamaño do bolígrafo, pasamos de ter só este espacio, polo que sea, pola altura nosa, pola altura do invernadero, ou porque non queres que sea máis alto, e de ter que cortarlle o ápice, esta altura, a esta, mira, o doble casi. Na mesma altura, conseguimos que o tomate poda ter o doble de espacio para crecer co ápice. Entón, pois esta é outra maneira de amarrar os tomates que tamén está ben, porque hai plantas de tomate que medan moito, sobre todo en invernaderos, non podemos, tanto como os que temos ao aire libre, deixar que abaixo teña moita folla, moita densidade de follas, porque senón hai moita humedade, non? Entón, é mellor deixalos crecer porque van a seguir dando fruto pois cara arriba, non? Entón, esta maneira é como unha maneira de duplicar o espacio tendo a mesma altura. Que sigo dicindo, é un consello por se o queres ou se che vale ou se o queres probar, que a min dame igual e a min váleme que cortar os ápices tamén está ben. O tomate non vai a sufrir moito, o que vai a sufrir ao mellor é a maneira de dar fruto. Se quitamos o ápice moi rápido, depois teñen que coller forza os brazos secundarios que veñan detrás. Entón, pois nada, son maneiras de facelo. Unha boa escova vale para todo, hasta para darlle no lombo a alguén. Nusca, que tal? Gustoume o teu disfraz? Espera, que hai aquí? Espera, que me marcan tantas cousas. A ver, tengo un árbol de palta, aguacate, lleno de fruta, pero están como picadas e se le pone la cáscara marrón como seco. ¿Será que le falta algún nutriente? No. Laura, mira, vas a mirar si esa cousa que ten na cáscara castaña que me sona moitísimo a unha infestación de un hongo.
en específico. Vas a mirar se tamén o tes nas follas, o mismo, como unha necrosis castaña nas follas, e valo ter que tratar con un fungicida. Agora non, porque o fruto é comestible, non ten problema ningún, só que, a ver, gustaríame ver unha imagen, porque senón teño que imaginar, teño que ir sobre o que eu penso que pode ser, pero non é falta de nutrientes, é unha enfermedade. Entonces, mira se o tes tamén nas follas e se puderas mandarme unha foto estaría genial, porque así tamén o vexo eu. Que opinas da teoría de que os extraterrestres veñen realmente de Galicia? En concreto de Lugo, creo que é plausible porque lles encanta o licor de ortigas. Eu penso que depois de comer, de tomar os chupitos de licor de ortigas, os extraterrestres poden vir xa de onde lle dé a gana. Pois eu son da teoría de que despois de un par de chupitos de licor de ortigas ou de caña de calquera sabor, xa poden vir de onde queiran. O xabón lagarto non é xabón potásico? Exactamente non o é. O xabón potásico é xabón de potasa, con grasa cortada, con sosa. E iso é o que fai o xabón potásico. Pero o lagarto é o máis natural que tes á man para poder usar. A ver, tamén o podes comprar feito, pero ben líquido. Os líquidos, falando de tratamentos da horta, os líquidos sempre son propensos a perderse, porque son líquidos. Pois porque non temos na temperatura adecuada de conservación ou porque dou un día o sol ou polo que sexa, os líquidos non son tan estables como unha cousa seca ou sólida, non? Entón, eu sempre uso xabón de lagarto. Aínda que tamén teño xabón potásico e ás veces tamén o uso, pero teño ali... Eu prefiro facer o meu xabón de lagarto. Pois teño que estudiar ben o estado do meu limoeiro, seguro que algo do que dis para o naranxeiro vale para o meu limoeiro, seguro, María. Se tamén che pudren os limóns, mirade, os limóns e as naranxas e os pomelos, bueno, os cítricos en general, tería que analizar ben un por un, pero eu penso que en general podemos falar de todos os cítricos, poden botar 2 anos a mesma fruta no árbol. O sea, se non lles quitas e o árbol está sano, non os vai a tirar ao chan e non os vai a pudrir. Aguantos aí, é verdad que co tempo, se non os quitas, van a ir perdendo agua, quedan como máis secas, porque dice non que o árbol empeza a comerlle a agua aos frutos. Entón, claro, hai os que quitar na temporada de quitarlos. Tanto a limoeiros como a naranxeiros. Comas ou non comas ese fruto, regálasmos a min, ou aquí á comunidade, dis, que ten 7 capachos de limóns do meu limoeiro, non sei que facer con tantos, vinde por aquí que os teño en tal sitio, e imos a collelos, pero casi é mellor que os regales que os deixes no árbol, para que o árbol poda volver a frutificar ben para o ano e tal. Con isto quero dicirvos que por moito que chova, pero por moito que chova, se o árbol non está enfermo, se non está cas súas raíces encima de agua totalmente, ou sea, en lama, porque as raíces non sobreviven, necesitan oxígeno, elas non, pero realmente todo o sistema de bichiños, microbios e cousas que viven no chan que lle dan de comer ás raíces, necesitan oxígeno. Entonces, en agua non respiran, morren. Por ende, van a morrer tamén as raíces. Pouco a pouco, quero dicir, non é unha cousa que vai a suceder de repente, pero pouco a pouco ese árbol vaise a dañar. Así que, por moito que chova, se o limoeiro, o naranxeiro ou o pomelo está en un chan máis ou menos escorreito, que cando acaba de chover a agua marcha para onde sea, para onde teña que ir, tal, eses limóns, eses pomelos e esas naranxas non pudren. Pudren porque teña o árbol un problema, ou as raíces un problema, pero non porque chova moito,
porque poden botar dun ano para outro. Pasa todo o inverno, pasa a primavera, pasa o verán, chega o otoño e chega o inverno de novo e cando volve a chegar a primavera as naranxas ainda están no árbol. Secas, pero no árbol. Cas novas, madurando e engordando. Vas rematar moi tarde, veña que estamos esperando aí para ir a Santa Comba. Noli, pon a escoba do revés, coño, xa me lo dixen antes, cando tiñes que botar a alguén da casa, pon a escoba do revés e xa me botas. Ás 8 marchamos, o sea, en 4 ou 5 minutos xa nos marchamos. A ver, vamos a mirar por aquí. No se pueden escribir comentarios largos. No me digas. No acabé con lo del corte de las plantas de los tomates. O sea que se nos hacen de más de 2,5 metros si no los cortamos. Y los tomates son... porque é un tipo de tomate dese que é grandón, non como corazón de buey ou deses que son así unha barbaridade. Pois, Pilar, vistes o sistema? A escoba tamén vale para ir disfrazada de bruxa. A minha escoba váleme para todo. É que a escoba vale para todo. E vistes o sistema, Pilar, que dicen? Ao mellor podedes probar, este é un bo sistema, o sea, non cruces todos uns por riba do outro, uns polos por este lado da cana e o outro polo outro lado do tutor. A ver, aquí parece que se tocan, pero non teñen por que tocarse as ramas. Quedalle a aireación suficiente. E así, donde pos unha planta de 1,50 metro, dóblala e podela facer de 2,5 metros. De onde eres? Si, del norte de Portugal. Esta debe de ser Elizabeth, a que me preguntou cando se adobaban os frutales. Nusca, agora xa é tarde. No terreo dunha parente política, o mirto foi zampado por unha oruga durante anos. Que deberíamos de ter feito? Agora nada, non? Volver a plantar. Mira, é un tipo de oruga que era, o sea, unha polilla, pero instalouse aquí e fixo destragos importantes, pois como fixo daquela o picudo da palmera, que secou as palmeras de todo Portugal e todo Galicia, o norte todo Cantábrico. Iso, pois é unha polilla. Que deberíades de haber feito? Si ainda tes algúns? Trampas cromáticas, trampas con feromonas e intentar atrapar os máximos individuos posibles e informarse se hai algunha avispa parasitoide que poidas soltar na finca, porque hai sitios, o sea, aquí en España, tampouco non hai que ir a Estados Unidos, hai sitios nos que se dedican a criar insectos que se alimentan de outros insectos. E así, por exemplo, ti podes pedir mariquitas, non? Ou como se chaman, xoaniñas, non? E traelas para que coman o pulgón da túa horta. Bueno, pois, hai algún tipo de avispillas que son parasitoides. Isto significa que suelen inyectar os seus ovos dentro do corpo dese bicho. Polo que sea, a mí non me preguntes por que fan esas cousas, pero fanas. Sobre todo eso, trampas cromáticas que as atraian, trampas con feromonas para intentar casar os machos. Suelen ser feromonas femininas, pero, bueno, dá igual. Síntense atraídas, van ali e quedan atrapadas. Para min, sería a mellor. E mirar se ao mellor o bacillus si podería dañalas, que posiblemente sí, porque o bacillus non é que lle faga daño a todas as orugas, pero a inmensa maioría de orugas polo seu sistema digestivo, por como fan a digestión, o Bacillus thuringiensis é un tipo de bacteria que as mata, porque ao comelo morren de inanición, non é venenoso, nin é un tipo de bacteria que cando a ingieren ciertos bichos, sobre todo gusanos, non todos, pero moitos gusanos, ingiéreno e no seu estómago como que se cristaliza, polo sistema que teñen digestivo, cristalízase e deixan de comer, porque lle doi a barriga, e deixan de comer e morren.
Entón, tamén estaría interesante mirar se o Bacillus thuringiensis sería bo para tratar aquí. O sea, temos cousas para facer, cando temos unha peste destas, pero... Nacho Dávila di de onde eres e onde o compraches, porque por si alguén o quere comprar. Onde o compraches? O que? Soy de Madrid y te sigo desde hace unos meses, todo de lo que hablas es muy interesante. Empecé a seguirte por el kéfir, gracias por todo, me encantas. Muy bien, Yolanda, muchísimas gracias por tu comentario. É que unha persona de Madrid me diga que me sigue e que lle dá igual que fale gallego, me enorgullece, me llena de orgullo e satisfacción. Que é o que ten? A ver, que é o que encontrou? A ver, pois non sei que foi o que encontrou. Xa mercamos e plantamos o pepino melón. Vale, xa trae un fruto, ten 70 centímetros de altura. Saeu a 5 euros. Moi ben. O sea, Nacho Dávila, genial. Agora, eu esa fruta quitaría ya. Sobre todo 70 centímetros, pero de onde eres, Nacho? Porque aínda che vai a sufrir, non teñas pena. Pero ese arbusto vaiche a perder a folla porque non vai a soportar ben o frío. Ti só tes plantado, me imagino que no exterior. Eu cubriría con unha malla térmica de cultivo para protegelo aínda destas inclemencias que aínda van a vir. Vaiche a perder a folla, non pasa nada, porque en canto lle empece a vir o soliño e lle veña o calor, vai a volver a empezar a brotar as flores, vai a botar follas e tal. Por que digo de quitar o fruto? Eu xa sei que é moi goloso, esa pasou agora, que é moi goloso deixar que darlle a un frutal pequeno a fruta, porque che fai ilusión, pero cando un frutal é pequeno e ainda é trasplantado e ainda ten que enraizar aí, é mellor que centralice a súa forza toda canta ten en botar raíces novas e botar novos brotes e alimentar as follas que se digne en alimentar a un fruto, porque ten por seguro que calquera que sexa a planta vais a esforzar máis en alimentar un fruto que en alimentar outra cousa. O que queren é que o fruto saia pa diante. Entón, ás veces é mellor quitarlo, Onde deixaches a Paco? Marchou, porque tiña que marchar. Tache de festa en festa, ainda non foi a casa nin para dormir. Está de festa, vou ir buscar agora que debe estar mollado cheo de fame, e fixenlle o caldo. Nusco, aí tampouco te acordaste de poner el filtro? Non é que non me acordase, é que non encontrín e non tiña o técnico. E non encontrín por ningún lado. Entonces, pois, para a próxima, a ver. Bueno, a todo isto, mima que mande comentarios para os bruxos, madre mía, Bacillus vai moi ben. Gracias, Mónica. Para os buxos, xa entendín, Begoña, que eran os buxos. Hasta o domingo non, porque domingo vou estar facendo a presentación das murgas e do desfile en Muros. Esperamos a xente de Muros, por ali. E o viernes en Puebla, pero non podo estar con vos, claro. Faltan dedos. Bueno, sí, é verdad, pero nin tan mal. O sea que, Begoña, o Bacillus vai moi ben, pois genial. Si Begoña o día porque o leeu ou tal, porque non para todos os gusanos vale, pero si vale porque o leo, e se non, pois mándame a pregunta á radio que o investigo máis a fondo e douche unha boa solución. Por certo, estamos a dormir ou que? Porque non hai preguntas para a radio. Bueno, si hai, home, debe de haber 7 ou 8 ali, pero teño solo para a semana que ven, depois teño que deixar o programa, porque como non teño consultas para a radio, teño que deixar. Hai Sally, Nieves e 4 preguntas máis. Así que estas preguntas todas que me facedes aquí, esperade, non marchedes que teño que contarvos unha cousa. Estas preguntas que me facedes aquí, que non me dá tempo a responder, que non as vexo todas, que non me dá a vida, podedes máis mandar á Radio Gallega, ao programa da radio. Hei de volver a poñer o número de teléfono, pero bueno, teño posto por varios sitios aquí ou así.
é o que mandades máis preguntas como se fora un WhatsApp. Vos tendes que guardar o teléfono como se fora un WhatsApp. Vos un número de teléfono, poñedeslle Radio Gallega, ou programa á tarde, ou música na radio, ou así. E despois podedes mandar un audio como se fora mandar, hola, mira, é que estou aquí, pois mandadesme a pregunta en audio, ou escribídela como se fora un chateo de un chat de WhatsApp, ou acompañádeme sempre fotos, porque así podo ver o que me estades preguntando. E así na radio temos máis preguntiñas. Bueno, pois, madre mía, bueno, que che de cousas. Que vos iba a dicir? Unha novedade que, bueno, non afecta, pero si afecta. Mirade, eu tuve que reorganizar a miña vida laboral e agora non podo ir á radio en directo. O sea, eu sigo facendo o programa, pero vou a facer... Mira, que chegou agora, Carliña, chegou a fillada do desfile de disfraces. De que foste disfrazada, Carla? De que foches disfrazada? Contanos aquí. Que será posible? Non te preocupes que xa che mandamos preguntiñas para que nos respondas. Así me gusta. Muchísimas gracias. Bueno, o que vos dicía... Non podo estar na radio físicamente, porque eu vivo a moitos kilómetros de onde fan o programa, entonces non cadraba má desmán porque tuve que reorganizar a miña vida laboral. E o programa vou a facer exactamente igual, con Iago, con Antón, vai a ser igual, só que eu vou a estar desde a casa, facendo o programa desde a casa. Iago faime igual as preguntas, eu vou nas a responder desde a casa como se estuéramos ali. A ver, este jueves foi a primeira vez, é como raro non poder mirarlles para a cara, sonreír, non? Como sempre, pero isto non quita que mandedes as preguntas. Foi de moitas cousas, de Senoria no cole, de Ana, de Frozen, hoxe, e logo non foi de Nusca ningún día, non se lle ocorreu poñer un mandilón como da abuelita Loló e ir cunha laguñiña, e cun mandiño de grelos así pequeno, e cunha pañoleta na cabeza, como a Loló. Por favor, Carla, así que poñas pilas, aquí disfrazada de Loló ou de Nusca. Eu quero velo, claro, eu quero ver esa foto. Bueno, pois o que estaba dicindo mi madre, que se me vai a pinza, vou a poñer o programa igual aquí subido, pero claro, agora non teño imagen do programa, ainda non sei como vou a facer, pero eu o que é o audio si que o vou a deixar igualmente, vou a poñer como imágenes fijas, non sei, de outros programas da radio ou así, ireinas cambiando para que non vos aburrades. Vou a poñer igual a foto da consulta que me facedes, eso sí que o vou a facer, para que todos vesades o problema do que estamos falando, o sea, cando vos, que eu agradeço moitísimo que a pregunta me mandedes unha foto, porque dicir, mira, o meu árbol ten unha cousa así como se for unha cousa castaña e non sei o que ten, eu tampouco. Non son capaz de imaginar o que é unha cousa castaña. Entonces, unha imagen vale máis que 1000 palabras. E, sobre todo, se falamos de manchas nos troncos ou nas follas ou imaginalas para dar cun diagnóstico un poquinho máis acertado, que tampouco eu non é causa para todo, pero para dar cun diagnóstico eu teño que ver a mancha, porque a mancha dame moita información, en que parte da folla está, se é deformada, se é redonda, se ten aros concéntricos que cambian de color, se ten necrosis no medio, se ten necrosis contra un lado. Ver o problema axuda moito, así que vos mandademe igual as preguntas á radio, con foto, e eu vou seguir poñendo, non sei como vou editar, ainda teño sin editar o deste jueves, e sei que Celi, de Extremadouro, ou Nieves Álvarez, púxome, non te olvides do programa da radio que depois vais a chapinsa, é verdad que se me vai moitas veces, foiseme, ai, mima, ainda teño aquí o programa sin editar, porque me leva tempo non editalo, pero é que ahora mismo non sei, teño aí o audio e non sei que fotos lle vou poñer, pero bueno, prometo poñerme, o sea, sin tardar moito máis. E non vos enredo, que xa son as 9
non, as 8, recordade que domingo que ven non estou, porque estou facendo a presentación das Murgas. En Muros. Vémonos en Muros, se queredes. E se non, aínda cando me acabe de disfrazar. Que guai, moi boa idea. Estes días organizamos. Moi ben, Carliña. Así me gusta, meu querer. Veña, boa noite. Boa noite, Xavier, Xantiña, comunidade maravillosa, comunidade bonita que tiño aquí. Nada. Este que chega tarde e solta un taco. Ti non digas tacos, que depois bloqueache o sistema. Se dis, merda, chego tarde, podenche bloquear. Que chegues tarde, con educación. Bueno, se te apagou el fuego. Bueno, ainda hai ascuas, encendido. Está aquí, fai calor, e iso mismo boto yo ahora 2 paus e non ten problema. Mais agora xa case é hora de ir para dormir. Agora peli, manta e a dormir. Bueno, pois nada, miña querida, o placer foi meu estar aquí con vos hoxe, porque tiña moita gana de estar. Joder, xa que non estuvemos a semana pasada, que tampouco estuve, son cousas que pasan. Así que irei vos informando de máis cousas. Veña, Xentiña, a coidarse e a pasalo moi ben en carnavales.